Ola pequenos, que tal? Como estades? Aquí, na casiña, aquí no meu escritorio, intentando facer algunha cousiña así interesante, vale? Acabo de poñervos as tareas, xa vos puxen un correo electrónico de colocarvos as tareas para esta semana, vale? Vade con calma, de acordo? Aí a mediados de semana xa vos poñerei algunha cousiña máis, vale? E vou vos deixar tamén por aí algunhas cousiñas máis de sociais para repasar este tema e algunhas tareas máis, unhas fichas vos vou mandar para sociais, vale? Nada, que eu boto vos de menos, boto de menos as clases, boto de menos meus pequenos ali, a nosa aula e todo eso, vale? Estar en clase para min é moito máis divertido que estar aquí. Pois xa sabedes que eu vou ali e paso moi ben dando clases. Supoño que vos tamén botaredes un pouquiño de menos o colexio, non? Pero bueno, eso é normal. Levamos moitos días aquí xa metidos, unha semaniña na casa e eso, pois cansa, vai cansando un pouquiño, vale? Pero hai que ter ánimos, hai que ter forzas de vontade, de tirar para diante, que este bichiño que anda por aí, que non é ningún ser vivo siquiera, temos que erradicalo, temos que acabar con ele. E a mellor forma é seguindo as instruccións, vale? Tendo precaución e seguir as instruccións todas. Vos que xa conocedes ben este tema, sabedes moi ben como é o que hai que, cales son as cousas correctas que hai que facer, vale? Así que temos que telo sempre presente. E pensade que isto é por uns días, levaramos unhas semaniñas ou 3 semaniñas, vale? Pois vai resultar un pouquiño máis difícil, pero temos que nos ir adaptando tamén, pois xa sodes pequenos grandes e manejades ben estas situacións, vale? Podedes facer moitas cousas ao largo do día e todo eso. Mirade, unha cousiña. Hoxe empezou no canal de Clan unhas clases online onde aparecen explicacións hoxe de matemáticas. Mañá non sei se son de lengua, me parece. O mércores de educación física e de artística e o viernes creo que son de sociais e naturais. Vale? Entonces, botadelle unha ollada. Os xoves deben ser de naturais e o viernes de sociais. Mirade se tedes tempo. A primeira hora suelen ser máis pequeniños, pero de media mañá para diante, a estas horas estaban dando aí un pouquiño, facendo divisións por tres cifras e as operacións combinadas que vos xa distes e todo eso, vale? Entón, hai algunhas cousiñas que ao mellor poden ser moi interesantes e que vos podedes ver e aproveitar eses momentiños tamén para ver, vale? Están ben. Eu vos deixar o enlace a unha páxina web, a unha páxina onde aparecen exercicios online que podedes facer e todo eso, vale? Para que vos teñades tamén unha forma de buscar máis información, que estou seguro que xa tedes buscada por outro lado, pero así deixo vos eu algo, unhas notiñas por aí, vale? E nada, o dito, moitos ánimos, e pa diante, que aquí hai que ter forza para vencer este bichejo e nada, axudar en caso que se poda, colaborar nas tareas, que tedes tempo para todo, vale? E así tampouco nos aburrirá. Non vos olvidedes de mandar algún podcast ou algo así, ao correo electrónico e todo eso, vale? E subilo aí ao Drive para saber. A min tamén me gusta saber como estades, vale? E como levades e todo eso. Así que si vos queredes, pois mandádeme o que vos queirades, vale? E poñede comentarios no blog, se queredes, o que vos vexades, vale, pequenos? E nada, moito ánimo, vale? Xa veredes como isto pasa pronto. En cuanto non nos demos conta, xa o temos pasado, vale? Así que, boa semana e seguimos en contacto, vale? Veña, chao.